marzo a sesión plenaria extraordinaria de 11 de setembro de 2020. E o primeiro punto da orde do día, xa que non hai acta, evidentemente, o primeiro punto da orde do día é unha proposta de declaración institucional dos grupos políticos sobre as xustas reivindicacións do vecindario do IO, recollendo unha petición unánime de todas as asociacións do IO relativa, neste caso, ao peche da oficina da banca, é dicir, a perder un servicio máis dos varios que se levan perdido, pois se plantea unha declaración institucional que xa na comisión informativa foi informada favorablemente por unanimidade, engadíndolle unhas administracións que nos referíamos a trasladar o acordo á Xunta de Galicia, e se engadiu o acordo á Xunta de Galicia, á Diputación de Pontevedra e incluso ao Goberno Central, é dicir, a todas as administracións. Paso a lela e corta para que tamén o vecindario teña constancia. Proposta de declaración institucional. Cada vez máis, as parroquias máis rurais ou afastadas dos cascos urbanos do noso país son privadas de servizos básicos para o seu desenvolvemento e a cidadanía que nelas habita ve diminuídos cada día os dereitos que as asisten como persoas. Nos últimos anos, o noso país viu como zonas con menor densidade de poboación, que distintos responsables da administración sitúan sempre de boca para fora como lugares a potenciar e dotar de servizos, ven en cambio reducidos ou desaparecidos os mesmos, incluso os máis básicos. Peche de centros educativos, eliminación de servicios sanitarios, escaseza de transporte público, etc. No municipio de Cangas, a parroquia do IO, mesmo cunha densidade de poboación apreciable, é un exemplo claro do expresado anteriormente, xa que aparte de non dar conseguido a construción do ansiado centro de saúde compartido con Aldán, tamén viu reducidos os servizos sanitarios neste ano 2020. E neste ano tamén, a partir da declaración da pandemia, perdeu outro servizo, desta vez ofrecido por unha entidade privada, como é a apertura e atención á cidadanía da oficina da banca existente no lugar do igresario e que viña atendendo a cotío a toda a parroquia. Porque, coa declaración do estado de alarma, a oficina pechou e mantivose inactiva ata xa entrado o verán, obrigando a xente da parroquia a desplazamentos que en moitos casos non están en condicións de facer. Despois da presión veciñal, os responsables da banca aceptaron reabrir a oficina, pero só os martes e venres, ofrecendo un servizo claramente insuficiente para as necesidades da parroquia, que o vecindario segue a denunciar. Ben sabemos que a banca é unha entidade privada, pero tamén sabemos que tanto esta entidade como as demais bancarias recibiron cuantiosas axudas públicas, polo que teñen unha obriga coa sociedade en xeral, que é quen aportou os fondos salvadores. Por iso, declaramos o noso apoio ás demandas da parroquia do IO e reclamamos á banca un servicio diario de 5 días a semana con horario completo, porque os habitantes do IO deben ser merecentes dos mesmos servizos que o resto da cidadanía que si os ten. E dirixímonos tamén a outras administracións, como a Xunta de Galicia, Deputación de Pontevedra e o Goberno Central, para que medien diante da entidade bancaria co obxectivo de que as xustas demandas desta parroquia canguesa sexan debidamente atendidas. Como xa dixen, repito, na Comisión Informativa Única foi informada unánimemente, ou sea, por unanimidade, favorablemente, por todos os grupos municipais. E está me dicendo o secretario que non se vota, é unha declaración institucional, está informada favorablemente, por lo tanto, todos, quero recalcalo ben, todos os grupos da Corporación Municipal apoian esta declaración institucional que será enviada a esas administracións ás que facemos referencia para que teñan constancia do que está a pasar na parroquia do IO e, efectivamente, fagan forza para que esta situación se palíe, se poidan ofrecer o servizo. Sí. Anticipeime demasiado antes, dixen que
non había actas, pero é porque estaba este punto como previo, e agora veñen as actas. Aprobación das actas das sesións anteriores de datas 26 de xuño e 31 de xullo de 2020. Evidentemente, vamos tratar de votar unha por unha. Algúnha consideración a respecto da acta do 26 de xuño? Votámola, pois. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade dos presentes. 31 de xullo de 2020, algunha intervención ao respecto? Señor Melo? Nada, simplemente non vou entrar en votación, vou máis ter, xa que non estiven no pleno de 31 de xullo, por tanto non entro en votación. O señor Melo non estivo no pleno, non participa da votación. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Queda aprobada por 19 votos o non estar o señor Melo. Punto número 3, proposta da Alcaldía para a ratificación do decreto 2020-1595 sobre a ampliación do contrato do servizo de axuda no fogar. Para explicar este punto, doulle uso a palabra á señora concelleira de Servicios Sociais, dona Vitoria Portas. Hola, boas tardes a todos e a todas. Bueno, pois hoxe tenemos aquí a ratificación dun decreto asinado co propósito de prórroga temporal do contrato do SAF mentras non saia a nova licitación. Como coñecedes todas e todas, a licitación que se fixo nestes semanas anteriores quedou deserta, ninguén presentou oferta, e iso fai que, para poder sacar a seguinte licitación e non haiga ningún parón no servicio, levemos a cabo esta solicitude de prórroga. Nada máis, prefiro pronunciarme despois. Non lle pillei outro enganillo. Moitas grazas, señora Portas. E algunha intervención, señor Melo? Boa tarde novamente. Nada, simplemente aclarar cuestións que nos están a decir sobre esta ratificación do decreto. Antes de nada, gustaríame explicar moi brevemente como se chegou a esta situación. Non é certo que estemos nesta situación porque o concurso quedou deserto. Estamos nesta situación porque non se notificou con 90 días de antelación á empresa a ampliación do servicio hasta a nova licitación. Unha cuestión que, bueno, seguramente pola confianza que había nos pregos e na nova licitación se esqueceu ou non se fixo por algún outro motivo, non? Outra cuestión que non se conta é que a prórroga do servicio contempla un incremento de 2,20 euros a maiores sobre o precio hora. O precio hora estaba na licitación en 11,64 euros, pasando agora a 13,85 euros. Cuestión que xa o secretario no seu informe informa dicindo que supón unha nova situación contractual coa empresa, rompendo o contrato que existía anteriormente. Polo tanto, unha das preguntas que nos facemos e que me gustaría aclarar, xa que a empresa, polo que sabemos, presentou a renuncia á continuidade do servicio, que garantías hai con este novo valor de prezo, porque era a excusa que se puxo públicamente para decir que era necesario subir as horas. A non comunicación é curioso tamén que a empresa, Idades neste caso, non se presentou a licitación que era por un precio ao redor tamén deses 13,85 € hora e, curiosamente, si acepte a prórroga agora cando se presentou a renuncia. Unha cousa que estrana un pouco, non sabemos se que xa estaba falado coa empresa anteriormente a prórroga previa á licitación ou se fixo a maiores. A situación é dramática, o servicio do SAF todos sabemos o que é un servicio básico, fundamental, se ten que dar. Vaise seguir prestando, tense que seguir prestando, tanto polas usuarias como polas traballadoras e polo que el supón. É un dos contratos máis grandes que ten o Concello a día de hoxe, que supón casi o 10%, máis do 10% do orzamento municipal. Por tanto, nos estrana esta subida de precio, que non se justifica por ningún motivo, nos propios informes que se presentan ao Pleno con esta ratificación de decreto non consta en ningún lugar por que se produce esta suba da hora.
aparece simplemente no decreto, se pasa unha cantidade aleatoria, non sabemos moi ben cal é, porque é 1385, e nós, obviamente, como grupo municipal non estamos de acordo en que saia un aumento de 2,20 euros polo precio da hora, e máis en esta justificación. Temos que se nos aclaran tamén todas estas cuestións para afondar no debate e dar o noso posicionamento. Obviamente non vamos a apoiar a ratificación do decreto pola suba da hora, porque creemos que é unha situación un tanto ilícita e que se se fixera por parte de outro grupo municipal ou por parte de outro goberno, seguramente estaría sendo criticada e chamada incluso de abuso e de convivencia coa empresa, porque non hai unha justificación clara cando o procedimento para a prórroga e a obrigatoriedade que tería a empresa de seguir prestando servicio por 11,64 €, que foi a licitación, precio que puso a empresa, que pudo licitar en 13 € e ela mesmo rebaixou a 11,64, é o precio que se debería de constar nesta licitación, nesta prórroga, perdón. Nós non teríamos problema ningún en votar a favor da ratificación do decreto, sempre e cando se mantivera o precio, obviando o prazo que queda fora dos 90 días, que pudo ser un error, pudo ser un despiste, e tampouco ten maior trascendencia. O que sí nos choca é o porqué se lle sube a empresa ou se lle regalan 2,20 € máis por hora. Por agora, nada máis. Moitas grazas, señor Hermelo. Señora Giraldez. Agora, vamos a ver. A Lei do 93 de Servizos Sociais establecía que o Sistema Galego de Servizos Públicos na Xunta de Galicia, que era o servizo público orientado ao programa de servizos sociais. No 97, a Lei de Administración Local estableceu que as competencias exclusivas en materia de asistencia pasaban aos concellos, o sea, a xestión. Control por parte da Xunta e xestión por parte dos concellos. Posteriores leis foron desenrolando iso, abocando aos concellos a asumir as xestións duns servizos esenciais, como é os servizos sociais, e cargar con toda a tramitación e competencias. Nós temos claro que o servizo da axuda no fogar é un servizo esencial, imprescindible para a veciñanza. A Xunta paga gran parte deste servizo e quedase coas funcións de coordinación e ordenación, pero son os concellos os que teñen que dar a cara ante a veciñanza. Se lles ixe os concellos que traballen e fagan o traballo que tiña que facer as administracións superiores. No BNG temos moi claro que hai moitas cousas que resolver, moitas leis, moitos decretos ainda que tocar e que deberían tocarse para resolver esta e outras moitísimas cuestións, como, por exemplo, o concerto económico. O sea, é algo que sempre dixemos e volvermos a insistir. Aclarado isto, porque é de aí onde partimos, desa asunción de competencias imposta, tamén temos que decir que a veciñanza de Cangas non pode pagar os erros ou a ineficacia dos gobernos locais. Non son eles culpables de nada. Estamos celebrando un pleno extraordinario, canto tantos problemas había para celebrar plenos extraordinarios, como pasou fai pouco, co pleno dos orzamentos, que non se podía facer extraordinario, pero agora sí. Pero para ratificar un decreto da alcaldía. Por qué? Porque a liquidación quedou deserta o 21 de agosto. Queremos lembrar que isto podía pasar, e dixémolo no pleno de xullo, cando foron. Podía pasar que quedara deserta. O prezo que había non estaba justificado, o prezo que había non se axustaba ao mercado, así estaba avisado por intervención, e foi o que aconteceu. E agora topámonos que hai que ratificar un decreto da alcaldía cun informe desfavorable. Iso é o máis serio para nós. Ese informe que nos di que non hai unha cobertura legal para esta situación. Non existe unha justificación dese prezo tampouco. Descoñezo se é necesario, eso que me corrixa o señor secretario, se é necesario tamén un informe de intervención para aclarar esa suba de 2,20 € ao servizo. Con ese informe desfavorable nos quedan moitísimas dúdas e moitos problemas por resolver, porque podemos estar tranquilos con este informe? Sacamos esa proba e se ratifica ese decreto con ese informe negativo de intervención? Perdón, de secretaría? Sabemos que o servizo non pode quedar desatendido.
As usuarias precisan a continuidade do servizo, as traballadoras non poden quedar na rúa. Iso sabémolo, pero hai que facer as cousas ben. E así, dende logo, non van ben, nin foron ben. O mesmo secretario informa, no seu informe, que bote por aquí, que non se publicou con antelación suficiente, por exemplo, tamén. Son cousas e detalles que indican que as cousas hai que traballalas con tempo e facelas ben. De momento, pois, o que queríamos é que nos contestase o secretario se é necesario ese informe de intervención polo prezo e a variación do prezo que se fai a ese contrato, que é unha modificación sustancial. Nada máis. Moitas grazas, señora Giraldez. E polo Grupo Popular, señor Armelo. Vale. Boas tardes. Nós tamén imos recordar o pleno do 26 de xuño, no que a proposta da alcaldía decía claramente: visto o contrato asinado coa empresa Idades SL para a prestación do servizo de axuda no fogar cusa vixencia remata o vindeiro 31 de agosto, e considerando que non se dan as condicións idóneas para propoñer a súa prórroga, etcétera, etcétera. Xa sabíamos que non tiñamos as condicións idóneas para a prórroga. Vale, collo este. No pleno do 31 de xuño, cando se sacaban os pregos do novo concurso, da nova licitación, todas as formacións mantivemos e manifestamos as dúbidas sobre o prezo da hora, porque había un informe de intervención demoledor no que decía claramente que ese precio estaba por debaixo do precio do mercado. Gracias. Ben, por consecuencia deste precio baixo, cando sacamos o prezo da hora, o saldillo, ao final o concurso quedou deserto. Ahora temos aquí unha proposta para facer unha prórroga que, según di o informe de Secretaría, que ademais é moi claro ao respecto, non existe unha cobertura legal apropiada para a continuidade do servizo, toda vez que unha prórroga expresa non cubriría as necesidades actuais do servizo, que son 5.200 horas aproximadamente, e non se dan os supostos establecidos no artigo 29.4 da LCSP. Tamén di o secretario que calquer modificación ao contrato inicial tiña que ser refrendada polo Pleno. E remata dicindo que informa desfavorablemente desta proposta. Por todo isto, o único que temos claro é que o precio da hora foi moi baixo, que era o que pensábamos todos, e que isto que pretendemos agora aprobar é ilegal, según di o informe de Secretaría, e según manifestaron vostedes no pleno do mes de xulio. De momento, nada máis. Grazas, señor Armelo. Alguén vai intervir por parte do Partido Socialista? Sí? Pois nós vamos a apoiar e a rectificar o decreto, porque nós creemos e entendemos que o servicio hai que seguir dando polo ben dos veciños e das veciñas, dos traballadores e dos traballadores da empresa. Polo tanto, non podemos estar esperando máis tempo, porque isto hai que sacalo sí ou sí. Nada máis. Moitas grazas, señor González. Señora Portas. Si en algo coincidimos, señor Tomás Armelo, é que esta proposta se detectan varias irregularidades na xestión deste asunto. Sí, pero cando vostede era o concelleiro de Servicios Sociais, non sendo eu. Ben? Creo que é importante, ademais, aclarar esa situación. Ben?
o 30 de agosto do 2017 se formaliza o contrato coa empresa Idades por 11,64 euros hora, por 3 anos e 3 anos de prórroga, por unha cuantía de 518.000 euros, cun total de anuais de 42.888 horas. Pero dá casualidade que neste Concello había rexistrado unha proposta ou unha solicitude de Servicios Sociais da Xunta de Galicia donde se lle concedían 5.049 horas máis. E o propio escrito da Xunta de Galicia, que é o que eu teño asinado en amarelo, dice: non entanto, pregámoslle que nos comunique en calquer circunstancia que lle impida ou xustifique a imposibilidade de utilización das horas de incremento previstas por esta Consellería. Rexistro do 11 de agosto do ano 2017. E aínda así se firma o contrato a día 30 por moitísimas menos horas. Ese incremento en horas, como se pode ver no expediente interno, se pode comprobar que se fan nos anos 2017, 2018 e, obviamente, se persisten no ano 2019. Recordo que esta concelleira tomou posesión en xullo do ano 2019. Ben? Se a xente, o incremento destas horas pode non significar moito, a lei de contratos da primeira, o propio informe, xa que tanto falan dos informes que se presentan en cada expediente, o informe de intervención do expediente anterior que valora o antigo, a primeira licitación que é a que nos trae hoxe aquí, que fala de 3 millóns, xa di clarísimamente que calquer modificación neste tipo de contrato, como supera o 10% dos recursos ordinarios do orzamento vixente, terá que ser tomado en consideración no pleno porque é órgano contratante. Ben? Bueno, se lle incrementa a empresa un total de 5.373 horas, non se notifica a ninguén, non hai acordo de Xunta de Goberno, non hai acordo de pleno, non hai acordo de ningún lado, non hai informe de intervención se hai recursos ou non hai recursos. Recordamos, o 1 de xaneiro, o sea, no ano 2018, hubo un novos orzamentos, donde non se contemplan o incremento das horas. Hubo un novo orzamento que se negociou sin facer reflexar este incremento de horas. Non hai ningún escrito de acta e de informe onde se lle comunica a empresa Idades que ten que facerse cargo das horas, se o pode facer ou se hai que sacar, que en aquel momento posiblemente sería a opción dun segundo contrato, un segundo bloque, tal como marca a lei. Lle recordamos, claro que se incumple a lei e o regulamento de contratos deste Concello, pero yo recordo foi no ano 2017 e no ano 2018. O incremento superou a lo grande nun 20% que vostede asinou. O incremento que se permitiría son 8.500 horas ano e o incremento real foi de 21.588 horas, sin modificación de precio e sin ter en conta a quen lle repercutía este precio. Si quero recalcalo, e iso sí que o quero recalcar, é porque chega as miñas mans tamén se fose descartada como baixa temeraria pola mesa de contratación. Non foi descartada naquel momento, non era unha baixa temeraria. Ben, pero recordo, non era unha baixa temeraria con 3.000 horas, non con incremento de 21.000. E sí, se incumpliron toda a regulación en lei da lei e de regulamento de lei de contratos da administración local. Ben? Aquí temos unha situación clara. Claro que non había a situación para aprobar ese contrato, porque pagar a 11,64 a hora o único que estaba supoñendo era unha vulneración dos dereitos laborais das traballadoras e dos traballadores do SAF, unhas malas condicións para os usuarios sin poder ofertarlles máis servicios e dúas amenazas por parte da empresa, e non son amenazas porque vostedes tuveron acceso ao expediente e está aí, dúas amenazas por parte da empresa porque o Concello unilateralmente
rompeu o contrato que se había asinado e eles estaban pedindo a rescisión de contrato. Ben? O compromiso deste goberno local foi de sacar unha nova licitación cando non era preciso, porque se podía haber prorrogado por 3 anos máis e non me metía en este fregado. Pero considerábamos que non era o precio máis razonable para dar este servicio. Ben? Entón, se vai a licitación e certamente eu lle dixen aquí aquel día que non estaba a gusto con esa licitación e a día de hoxe sigo pensando exactamente o mesmo. Quedou deserta, non solamente hai que recordar que quedou deserta e que estaba impugnada por unha central sindical, esa licitación, inda que houbera xente que houbera presentado unha proposta, houbéramos tido complicacións nese sentido, ben? E iso fai que non nos quede máis remedio que sentarnos coa empresa a negociar que non se abandone o servicio por non deixar o servicio, o sea, os usuarios e as usuarias sin prestación e as traballadoras e os traballadores na súa casa. Pido un pouco solamente de seriedade, porque hubo unha cousa que non me gustou. Iso é, se negociamos ou falamos coa empresa, xustamente, se esta prórroga ven tardía e se xustamente se fala despois é porque queda deserto o concurso, eso é certo, se non, non estaba prevista. E segundo, porque esta concelleira e esta corporación municipal, incluídos os técnicos que están aquí presentes, se poden colaborar, decidimos que en pleno período de licitación non podíamos sentarnos a falar con unha empresa que podía entrar na nova licitación. Esa é a realidade, porque ese é o procedimento normal en estes casos. Portas, vamos a, eu non sei que parte é a que non se entende. É dicir, evidentemente hai parte onde os grupos da oposición teñen razón, pero hai outra que non queremos entender e non nos dá la gana entender. E, aínda que o concelleiro de Servicios Sociais anterior era outro grupo político, temos a sorte de que se senta aquí. Entonces, igual que a señora Giraldez, que ahora lle direi voz ao secretario, pedía tal, pois tamén me gustaría que na intervención o señor concelleiro, o ex concelleiro de Servicios Sociais nos dixera por que se subiron as horas sin trasladalo a ningún órgano de goberno do Concello, ni xunta de goberno nin pleno. Por qué? Despois, eu creo que está claro que legalmente só podíamos obligar a empresa, é que sabe calquera, só podíamos obligar a empresa a prorrogar o contrato coas condicións en que se firmou, non con esa modificación que se foi facendo ano tras ano, sin negocialo coa empresa, porque asegurolle que non hai ningún papel firmado pola empresa onde acepte subir as horas por ese precio. Ningún. Ou eu, polo menos, non o topei. O mellor está agachado en algún queixón. Non o sei. Pero non topei ningún papel. A empresa non aceptou nunca, oficialmente, esas condicións. Por lo tanto, podemos obligar a empresa a prorrogar polo precio do contrato? Sí, 3.000 horas. E o resto a suprimimos e a xente se queda sin servizo. Por que falo eu deste tema? Porque, dicir, que se é un decreto non amparado legalmente, pois sí, pero considero que o servizo é tan importante que, pois, que me arriesgo a facelo. Porque o que non podo permitir é que se suspenda o servicio. E despois, claro, as incongruencias. É dicir, os 11 euros e pico, os 13 euros e pico da licitación son moi pouca cantidad, son unha cantidad menor, unha cantidad escasa. E logo nos queixamos e queremos meterlle 11 euros. Non entendo nada. A intervención da señora Hermelo foi que se sabía, e probablemente nós tamén, pero sabe que os pregos os redactan os técnicos, de que os 13,85 euros era unha cantidad baixa para a licitación. Home, pois os 11,64, cos que un grupo político pretende que se siga a licitación, xa non é que sea unha cantidad baixa, é esclavismo puro e duro. E ademais non podemos, repito, e que é fundamental, non podemos obligar a empresa a facelo, nas condicións en que se está desenvolvendo o contrato. E, señora Giraldez, totalmente de acordo con vostede no tema das competencias. Totalmente de acordo. Nós podemos protestar, pero non hai que dirimir isto no Parlamento galego. E, eu, con toda a cordialidade, pídolle co seu grupo, que ademais ten unha presencia sustancial, do cual me alegro, plantee o tema e pelee, co apoio desta alcaldía o vai ter seguro. E peleen o tema das competencias, non só en servicios sociais, senón en outras moitas cousas. Estamos asumindo competencias impropias que o normal sería que asumira a Xunta. Señor secretario, se quere contestar a pregunta que fixo a señora Giraldez sobre se era necesario. Según me comentou o interventor, ao seu informe farase en relación cas facturas que se vayan presentando. Non, comentei, eu non quiso facer...
entendo que non, que pode facerse a través das facturas cando se presenten as mesmas. Señor Hermelo. Eu non vou negar de que a suba de horas que se produzo dende 2016 hasta 2019, e incluso, bueno, a principios deste ano, públicamente tamén saliches ti, Victoria, dicindo de que a Xunta te estaba dando horas e non ibas a ninguén tirado. Por lo tanto, creo que é unha cuestión que sí, igual non se fixo ben, e Xosé Manuel, a Xunta de Goberno se levaron eses documentos coas horas, coas propostas, e nunca viu o pleno e decir que non estaba desinformados, bueno, eso xa é querer darlle voltas ao innombrable, porque de feito vostede era alcalde e o seu compañeiro de grupo era concelleiro de Facenda e ben se supo. Unha cousa é manter o incremento de horas para ampliar o servicio. Sí, sí, pero continúo. A empresa non deixou de prestar as horas en ningún momento hasta o día de hoxe, que eu sepa. No, incluso antes do cambio de goberno, coas ampliacións de horas, a empresa nunca deixou de prestar e as aceptou, porque hai unha cousa que está ben e que a veces non se entende. O precio de 11,64 non o marcamos nós daquela como equipo de goberno. Saliu un prego por 13 euros. Foi a empresa que o marcou. Non sei se vostede sabe, porque a veces quere falar de dar clases, pode dalas igual de literatura, de lingua, de cultura, de teatro, de moitas cousas, pero igual de economía non eres capaz de dalas. Porque é unha cuestión económica que é o beneficio empresarial, que o marca a empresa dentro da súa proposta económica. E vai incluída. O beneficio empresarial é un porcentaxe sobre o total das horas. É o mesmo porcentaxe sobre 1.000 horas que sobre 2.000 que sobre 5.000. De feito, o volumen total de beneficio é maior cantas máis horas teña. Por lo tanto, a empresa non pode decir que non lle dan as contas polo incremento de horas, ao contrario, a nivel de volumen e de beneficio é maior, porque é un porcentaxe marcado no precio. E nós non lle obligamos a poñer 11,64. Nós, como goberno, nin eu como concelleiro no seu momento, son eles propios que se marcaron ese precio. Que o precio está por debaixo? Sí, de feito, baixaron o precio da anterior licitación que tiñan en 11,80 e pico e baixaron 11,60. Eles mesmos. Aí, nós, daquela como goberno, non se pode facer nada. E a situación actual, que non se podía prorrogar, bueno, o que pasa que non se quiso prorrogar con 90 días, en tempo e forma. Se lle prorrogan as horas, a empresa iba a seguir prestando porque é un servicio esencial, e se non iba a deixar de facelas. Iso está claro, porque non o fixo hasta agora, porque, de feito, se foi firme con eles e non puseron problema nunca. Poderían presentar os escritos que quixeran, pero nunca deixaron de prestar os servicios de axuda no fogar polo incremento de horas. Que as cousas non se fixeron ben, que igual había que traer ese incremento de horas ao pleno, non o vou discutir, seguramente, sí. Tampouco fomos informados no seu momento, nin por secretaría, nin por o interventor, porque na Xunta de Goberno se presentou esa proposta de que facía falta traela. Se non traeríase, porque non temos ningún problema, nin teremos ningún problema en aumentar as horas polo precio que está estipulado na licitación, porque é un beneficio. Agora, é unha cousa que non se respondeu. Por que 13,85? Quen marca ese precio? Marca unha empresa. Dixo a empresa, pagarme 13,85 e continúo. Que garantías temos de que vai a continuar a empresa? Claro, pero non hai garantías. E onde está a garantía de que a empresa vai continuar co servicio unha vez aprobe este decreto? A boa vontade, a mesma que había antes. Acabas de decirlo, xa está facendo. Non, e o seguiría facendo. A ver, é que a cuestión está en que a suba non está justificada, unha suba en beneficio dunha empresa, que a empresa por ese precio non se presenta a licitación e agora queres vendernos que vai a aceptar o precio ese cando a licitación era por ese precio e non se presentan. A ver, é que entón non ten nin pés nin sentido, pero bueno. Remato e logo contesta. De feito, aí, xa que sacas a documentación esa, obviamente, Victoria, nós non íbamos a negarnos a aceptar as horas da Xunta. A Xunta si nos propuso que podíamos renunciar a esas horas. Nós non o fixemos. Ti, talo facendo agora, estás negociando non aumentar horas de servicio ante a Xunta? Pregunto. Me refiro, sí, non? Iso tamén hai que explicarlo e dicirle ás familias que están en lista da garda, que non vai haber máis horas, porque se nos últimos 4 anos se duplicaron as horas que había e a empresa seguiu prestando servicio e non hai ningún problema, agora estades dicindo ás familias tamén de que non, as persoas que están en lista da garda, que non van a ter horas, que non vai haber máis horas que a Xunta ponga a disposición. Eu estou preguntando se é certo que se está negociando coa Xunta de que non se vai a responder.
Logo se fala de máis cuestións. Home, nos temos pagos aquí a empresa que vamos a preguntar que está pasando, porque hai pagos que a idades, suspensión de horas do COVID, e pagos de 6.000, suspensión de horas COVID, 11.000, suspensión de horas COVID, 1.900 euros. Preguntaremos a que corresponden eses pagos, se son pagos realizados por horas non feitas nos domicilios durante a ausencia de servicio, e como se lle pode pagar a unha empresa se non presta o servicio e se non se lle estuvo pagando tampouco as traballadoras por esas horas. Por lo tanto, me refiro que a sensación da suba de precio danos medo, porque hai unha clara ou unha intencionalidade de darlle un servicio mellor á empresa cando a empresa non se está comportando nin mellor do que estaba comportando antes, e os problemas seguramente sexan os mesmos. Vai rematando, señor. Esa remato. Nos, xa dixemos, como grupo non vamos a apoiar o decreto polo feito dos problemas que houve pola falta de planificación e de previsión coa ampliación e coa prórroga do servicio, pola suba de 2,20 euros, que é un 20% do precio inicial, e polo tanto non estamos de acordo. Non habría tanto problema en votar un decreto cun informe desfavorable por parte do secretario, porque xa se fixo moitas veces, sin canto fora solamente polo tema do prazo. Pero creemos que a suba económica é un agasallo para a empresa cando nin se está portando ben, nin está facendo nada, nin está prestando maior servicio, nin vai dar maiores servicios do que estaba dando hasta agora. Por agora nada máis. Moitas grazas, señor Hermelo. Señor Giraldez. Sí, vou a ser moi breve porque creo que xa expusen o que Sí, pensábamos. rogaríades que se ceñisen os 3 minutos. Non importa, bueno. É que senón... No, o único que nos queda a dúbida é cando cheguen os informes eses famosos de intervención con cada factura que van a ser desfavorables. Témolo bastante claro, vostedes e nós tamén. Sabedes que o señor interventor porá reparos por ese incremento por ese importe de 13,85. Seguimos tendo as máis dúbidas, é dicir, como se sostén poder aprobar e apoiar un decreto que ten un informe tan desfavorable por parte de Secretaría, porque é unha modificación sustancial do contrato. E si apoiamos ese decreto e ratificamos ese decreto, estamos dicindolle, señor secretario, que non temos en conta o seu informe. Co cual seguimos tendo moitísimas dúbidas respecto a este servizo. E que quede claro que é esencial, que é necesario, que non pode parar, pero, dende logo, tiveron tempo de abondo para facer as cousas ben. Non levan un mes no goberno, levan un ano e pico xa. Un ano onde este servizo xa tiña esas horas, se sabía que remataban un ano, que hai que preparar con moito tempo os pregos, que hai que preparar con moito tempo e negociar incluso coa empresa a previsión disto, porque este tipo de servizos básicos e esenciais que non podemos permitir que se suspendan, hai que prevelos con moitísima antelación. Non pode ser a última hora. Hai que negociar incluso coa empresa un ano antes a previsión dese futuro remate de contrato, se pretenden seguir, se non pretenden seguir, se queren un aumento. Haberá que negocialo para poder prorrogar ese contrato no caso necesario, no caso de que unha nova licitación falle como fallou esta. Iso necesita tempo. Tempo e traballar. Nada máis. Moitas grazas, señora Giraldez. Señor Hermelo. Señora Portas, tivo tempo suficiente para redactar unha licitación conforme a lei e cun precio de hora digno e que sexa real. Tivo tempo e non o fixo. Agora ven aquí cunha proposta ilegal, según o informe de Secretaría, non é que diga que pon un reparo a ela, di que é ilegal claramente e quere que nos votemos a favor dunha ilegalidade. Gracioso, vindo dun grupo como voso. Idades presenta unha solicitude de rescisión de contrato a data 25 de novembro de 2019, na que pide resolver o contrato, xa que foi modificado unilateralmente, según eles, de forma ilegal, pasando a incrementar as horas dun porcentaxe dun 32,55%. Solicita que se paguen as horas a maiores a 15,04 euros e para eso entrega un informe pericial cunha memoria justificativa respaldando esta cifra. A mí me sorprende moito que, coñecendo todos estes datos, justificando mediante un perito externo o precio da hora en novembro de 2019, no que se tasa a 15,04 euros, vostede saque un concurso pagando a hora a 13,85. Vostede que presume de querer sueldos dignos, según vostede.
e despois nos sorprendemos de que quede vacío, sobre todo cando Idades presenta isto en novembro, xa tiñamos que empezar a pensar en redactar as bases do concurso en novembro e non acordarnos un mes antes de que acabe o citado contrato. Vostedes tiñan que ter comenzado este expediente nese momento, pero esperaron até o último día para facelo. E a maiores, por un precio de saldillo, como xa lle dixen antes. Se o precio de saída do 2017 era de 13 euros, dígame vostede 3 anos despois que o saque por 13,85. O que lle pasou con esta licitación era o que lle tiña que pasar e era o que lle dixeron no pleno do mes pasado todos os grupos da oposición. Sumando o informe de Secretaría que é ilegal e sumando a súa nula xestión, porque ten unha dedicación exclusiva, tamén yo recordo, tivo tempo de traballar nisto e non o fixo. E agora ven aquí cun chantaxe de que senón os veciños, por culpa de que non votemos a favor, van quedar sin o servicio. Vostedes o que se teñen que facer é traballar, negociar coa empresa, negociar coa oposición, que é o que non fixeron, trouxeron un documento cerrado e que non lles valeu para nada. A parte de ilegal, non cubriu nin o salario digno. Nós non imos apoialo. Gracias, señor Melo. Non entendo que había que negociar con vostedes o que prestasen o servicio. Non? Digo eu. E despois dos partidos, acertar a quiniela é o máis fácil que hai. Aseguro de acerta 14 despois de todos os partidos. E mire, vou dicir unha cousa a nivel personal. Porque vostede nunca estuvo no goberno. Pero ten compañeiros e compañeiras aquí que sí, e hai xente aquí que sí. Eu podo afogala en acordos tomados por todos os grupos que estamos aquí, con un informe desfavorable de Secretaría. Podo afogala en papeles. Bueno, sí, procurarei ceñirme a... Hai casos nos que hai loitas que hai que dar e hai casos nos que hai loitas que sabes que tens que dar un paso atrás. É moi sinxelo, ben? Eu puiden arriscarme prorrogarlle a empresa coas condicións que tiña anteriormente? Sí. A ameaza da empresa, e acaba de recoñecelo en este momento a concelleira polo PP, hai dúas reclamacións por rexistro metidas onde dicen claramente que ou modificamos a situación ou se van. Piden rescisión de contrato. É tan sinxelo como iso, non fai falta máis ameazas. Ben? Que se acorda coa empresa? Obviamente, sacar licitación. Lle recordo, si, teño dedicación exclusiva, pero, ostra, é a primeira vez na historia que teño unha pandemia e tamén son concelleira de Sanidade, ben? Teño dedicación exclusiva, si, eu non estive en teletraballando, eu estive aquí presencialmente, ben? Lle volvo a recordar outra cousa, se están agarrando un informe negativo e a prórroga anterior, ampliación de horas, vulnerar a lei de contratos da administración local neste contrato non tuvo nin informe de intervención, nin informe de secretaría, nin acordo en xunta de goberno, nin acordo en pleno. Pero esa sí que valeu. Explíqueme cal é a diferencia de resante en esta casa. Lle recordo unha cousa. O interventor decidiu non facer un informe neste caso porque dice que dentro do expediente de prórroga ou no novo expediente de licitación xa recoñece que hai medios económicos suficientes para todo un ano, cos orzamentos asinados do ano 2020, co cual é claro que económicamente para este ano chegan os cartos para facer este tipo de incremento de horas. Podo ir arrasando? Podo matar loitando? Sí. Pero cando a mí me dicen podo impoñer á empresa unha prórroga 1164, claro que podía haberla imposto. Que podo haber feito a empresa? Pois obviamente, clarísimamente, facer 3.000 horas a 1164. Que supón eso? Digamos a verdade, digamos yo a xente que as persoas restantes das 3.000 horas do contrato hasta as 5.000 e pico se quedan sin servicio. Sexamos sinceros, contemos a outra verdade. Que sucede iso? Iso é unha reducción de plantilla. Non hai outra explicación. Xustamente, non seremos economistas, pero seguro que os dedos sabémolos contar. É moi fácil de contar. Se se fan 3.000 horas é unha plantilla, se se fan 5.000 son outras. E lle digo unha cousa, señor Ormelo.
Eu non dixen en ningún momento que iba a reducir as horas concedidas pola Xunta. Eu non dixen en ningún momento que non nas iba a aceptar. Pero tamén lle digo, eu acabo de negociar uns orzamentos por 950.000 euros. Vostede tiña na mesa, encima da mesa, un incremento de 21.000 horas e se quedou con 500.000. E sabía que non lle chegaban. Sabía que non lle chegaban. E aí non hai un informe de intervención desmentindo. Por qué? Porque ni siquiera se fixo o trámite. O expediente está aberto, vostedes teñen o recoñecemento da empresa de que abandona o servicio porque se vulnerou o contrato e eu teño a responsabilidade de non deixar a ningún veciño e a ninguna veciña sin o servicio porque o considero imprescindible e loitarei saque de onde teña que sacar as pesetas para que justamente esas horas se fagan de todas na nova licitación e que ninguna traballadora ou traballador se lle toque. Vou dicir algo máis, sí, señor Hermelo, se pagou horas non realizadas no CAF, pero por que se fixeron esas horas faladas coa Xunta, señor Melo, esta concelleira, para que as traballadoras e os traballadores non se lle descontaran os días porque tiñan que comer. As traballadoras e os traballadores teñen o desconto na súa nómina, sí, que fan os sindicatos que non llo reclaman, porque elas saben que esta concelleira lle ofreceu o papel, o informe por parte de intervención e a reunión co interventor de que lle certificábamos que era para eso. Entón, eu me pregunto que están facendo, porque desde aquí facemos o que podemos. Sinceramente, me parece moi injusto que se negocie desta forma. É un decreto para seguir o servicio del do día 31 que remataron o contrato a hoxe, día 11, a empresa sigue prestando servicio. As traballadoras siguen no seu posto de traballo. Con mellores condicións ou peores, poden ver dentro do informe. Ten razón, señora Lola Armelo, ojalá lera ben en profundidade os documentos. A primeira subrogación que eu pido á empresa o listado en marzo supón que solamente ten 4 traballadoras e por debaixo do convenio e da sentencia das 25 horas semanais. Mire a subrogación do 30/6, mire se hubo cambios ou non hubo cambios, pois hubo modificación en 20 das 61 as traballadoras. Se lle pagan máis horas con mellores condicións e se non tamén hai algunha na sala que lle pode decir esta tan mala concelleira que non pensa nas súas traballadoras. Portas, e se queren unha última intervención de 2 minutos por persona. Ben. Vou ser breve. Con respecto ao último que dixeches, Victoria, con respecto ao pago das horas... Ai, perdón. Con respecto ao pago de horas non prestadas e que non se lle pagaron ás traballadoras, o mesmo que che pregunto a ti, faste a pregunta cara aos sindicatos. Home, eu non son un sindicato. Me estás contestando a min como se lle estuvieras contestando a un sindicato para nada. Estou na oposición, ahora mesmo estou preguntando. Pagaches e lle garantizaches ás traballadoras que iban a cobrar esas horas? Cobráronas? Non. Me refiro, regalaches a empresa 19.000 euros? Sí, certamente. Me refiro que eso tamén hai que decirlo. Claro que hai que velar polos postos de traballo e polas condicións dignas. O mesmo xeito que estabas dicindo que os sindicatos son que teñen que reclamar, echeste a boca dicindo que ti lle garantizaches e melloraches as condicións. A mí me consta que hubo muitísimas reclamacións sindicais e de varios sindicatos para o pago dos transportes, para que se pagaran os transportes, e non é unha cuestión túa, sindical, ou das traballadoras. As traballadoras e os traballadores en xeral teñen coa súa empresa unha relación laboral que teñen que mediar eles. Nós, como parte política, podemos mediar coa empresa e aconsellar as traballadoras, pero nunca vamos a ser mediadores nin solucionar os problemas, porque as reclamacións van por outra vía. Por lo tanto, non sei, para un lado é culpa dos sindicatos e para outro lado é beneficio teu ou a túa solución. Creo que a incongruencia é bastante clara. O malo é doutros e o bo solo é meu. Eu creo que neste caso, se hai unha cousa boa ou unha cousa mala na relación laboral, é unha cousa que teñen que resolver elas por as vías legais que teñen a través dos sindicatos ou sin os sindicatos, porque non todo o mundo ten que estar sindicado nesta vida. Por lo tanto, creo que nese sentido as cousas non son tan boas nin tan fermosas como as queres vender. E eu non dixen que ti renunciaras. Eu pregunteiche se estabas negociando coa Xunta a non ampliación de horas. Non que dixeras públicamente que ibas a renunciar. Eu preguntei se estás negociando coa Xunta que non se amplíen as horas para este ano ou de aquí en diante, nada máis. Moitas grazas, señor Hermelo. Por desgraza, eso de o bo é meu e o malo dos demais en política, así. Pan de cada día. En todos, en todo o mundo. E, señora Giralde. Grazas, señor alcalde. máis breve aínda. Siguen sin resolverse todas as dúbidas, sabemos o problema que hai, sabemos como está o servizo, e non vou meterme en gritar beligerantemente a gran defensa que hai que facer a ultranza das traballadoras, o sinto eu, señora Portas, porque non é a miña función neste caso, nin a nosa como políticos locais,
en función da sindical e en función das propias traballadoras. Desde logo, nós aquí, como responsables subsidiarios, teremos que responder e vixiar que eses contratos sexan nas mellores condicións posibles. Pero que non estamos falando diso. Non estamos falando dos contratos das traballadoras. Non estamos falando do servizo, de que presten unhas horas máis, unhas horas menos. Estamos falando de que se vai prorrogar un contrato polo tempo imprescindible, imagino, que non se alongue no tempo, cun incremento de 2 euros e pico, que é un incremento sustancial, que te leva unha modificación do contrato en un servizo esencial e que se está facendo todo a ultimísima hora. A ultimísima. Sigo reiterando, e insistirei, en que houbo tempo e porque xa levan 1 ano e pico traballando e se podía ter negociado antes, e se podía ter preparado calquer previsión que puidera acontecer. É dicir, pode preverse, e hai que prevelo, que saia mal a licitación. E saiu, podía preverse antes. Hubo tempo de abondo. Iso é do que temos que estar falando, e nada máis. Moitas grazas, señora Giraldez. Señora Hermelo, vai intervir? Señora Portas, o contrato esta prórroga é claramente ilegal. Collas por donde collas o informe de Secretaría, collalo por onde o collas, tanto no precio, como nas horas, como nas formas e como nos plazos. Non se justifica nin se soporta, nada máis. Moitas grazas, señora Hermelo. Calquer contrato que asine a administración local con calquer empresa para facer un servicio da propia administración local, somos responsables subsidiarios da totalidade dese contrato. Entón, somos tamén responsables das condicións laborais das traballadoras e dos traballadores e somos responsables do servicio que se presta. O expediente desta licitación comeza en setembro do ano pasado. Hubo unha paralización de plazos administrativos, houve unha pandemia, sei que non vale de justificante, en ese aspecto non me justifico. O que se vai votar aquí, para quen non o entendeu, é clarísimamente que ou se prorroga o servicio coas 5.000 e pico de horas ata a nova licitación que está marcado para levar o novo prego o día 25 deste mes, é dicir, en 2 semanas, ou o que se vota é a non prórroga dese contrato. Eso significaría que a partir de mañá o servicio ten a súa dúbida, porque hai que recordar que este é un procedimento que obliga a que sexa o pleno quen tome esa decisión. E iso é algo que eu quero que quede moi claro. Alá, cada un co seu voto e a súa responsabilidade. Eu vou apoiar porque considero que é un servicio imprescindible. Non vou abandonar a xente dependente e as súas familias e tampouco vou facelo ás traballadoras e os traballadores do SAF. Grazas, señora Portas. Pasamos. Perdone un momento. Vamos a ver, señora Rial, que me pide que eu faga autocrítica? Pero que estamos nun confesionario ou que? Vamos, non entendo nada. Que é iso? Pero que no, señora Navarro, non ten a palabra. Señora Rial, que é o de facer autocrítica? Estou nun confesionario. É aquí agora. Señora Rial, eu ataquei algo. Señora Rial, mire. No. Señora Rial, mire, primeiro, non ten uso a palabra, perdóneme. Segundo lugar, iso
eso que vostede di o fixo a Conselleira de Servicios Sociais, que non é muda, evidentemente, e se defende perfectamente, e é o que fixo a Conselleira de Servicios Sociais, e eu textualmente dixen non vou dicir nada porque non é un asunto que me competa. Nada máis. Pero sí que lle quero repetir para que lle quede claro de que non estamos nun confesionario. A outros lle pode gustar a Iglesia, a mí non. E eu non me vou a facer autocríticas nin autoflagelacións. Bueno, pois que lo Punto cuarto, proposta da alcaldía para a declaración da licitación deserta e inicio de expediente de contratación do Servicio de Axuda no Fogar, porque o que non dixemos antes no fragor do debate foi que esta prórroga é polo tempo mínimo imprescindible. Por eso queremos ou pedimos que se aprobe xa o inicio do expediente para a nova licitación. Señora Portas, ten o uso da palabra. Bueno, como ahora sí que estamos no inicio do expediente, decir certamente que eu a vez anterior comentei que non viña contenta coa licitación. Podo dicir que non viña contenta coa licitación justamente polo procedimento e a situación que tiña coas horas concedidas pola Xunta, que entendía que a totalidade das horas que nos concederan usándoas ou non tiñan que aparecer na licitación. Saben que se incrementou o orzamento de 500.000 a 950.000, e iso fai, bueno, pues, obviamente que quede deserta, as empresas non se presentan, en ningún momento, nin a día de hoxe, a empresa actual dice que non se vai a presentar, eso hai que aclararlo porque se lle preguntou reiteradas veces, e nada, o que buscamos é que, como temos a obrigación de traer tamén a pleno inicio do expediente para depois logo traer os pregos, teríamos os pregos preparados po día 25 e este é un mero trámite de apertura de expediente. Recordo xa que non hai informes dentro porque justamente cando se solicita o inicio dun expediente cando se solicitan os informes correspondentes dentro, por eso non os teñen. Moitas grazas, señora Portas. Señor Hermelo. Nada, intentar ser breve, como ben dixo a concelleira no inicio do expediente, o cal vamos a apoiar, esperando que existan modificacións coa licitación anterior e se garanta que non volva a ocorrer o que ocorreu desta volta, que se susanen tamén os erros reclamados por unha central sindical e que, bueno, que quedaron desestimados, pero que, bueno, grazas a que tamén a licitación quedou deserta non ten máis trascendencia, é simplemente como nota e como proposta, porque é unha cuestión que non é de agora e non é unha crítica cara a ningún político, que ninguén o tome a nivel personal porque non o é, xa ven acontecendo dende antes que o Concello de Cangas está tendo serios problemas con todas as licitacións que se están facendo nos últimos anos, non deste goberno, incluso no goberno anterior. Entonces, hai que buscar cal é o problema, onde está a problemática para que unha vez tras outra os pregos, as licitacións e demais se estén impugnando, hai erros nas aperturas, erros na publicidade e demais. Por tanto, creo que hai que buscar a solución entre todas e todos para evitar esta continuidade no tempo dun procedimento que ao final vai a traer problemas graves para o propio Concello. Non queda tampouco nada claro cal foron os problemas que se deron a través da acta onde se dá por deserto o concurso con respecto á reclamación, e, bueno, non ten maior trascendencia, como dicen, pola cuestión de que quedou deserto, pero que eses erros non acontezan na nova licitación e no novo prego, pois para evitar toparnos nunha situación como esta, onde o servicio pende dun fío, non? E por agora nada máis. Moitas grazas, señor Hermelo. Señora Giraldez. Bueno, antes de nada, gustaríame decir, antes pedín a palabra, se me permitira, facer un inciso xusto despois da votación anterior, pero entón aproveito... Perdón, es que interrumpe, señor Giraldez.
interviu a señora Rial e de verdade que me despistei da súa petición, sinceramente. Ben, pois entón aproveito e vou non facer agora. Quero justificar o voto do Bloque Nacionalista Galego respecto do punto anterior, porque mudamos o voto a ultimísima hora, temos que decir, aquí mesmo no pleno. A noso posicionamento era unha abstención, pero nós acabamos de demostralo, sí que non poñemos en risco os traballadores e as usuarias. Cambiamos o voto ante a situación que se estaba a dar neste pleno, pero queremos que quede claro que estamos asumindo a deixadez, e o digo así de claro, e os erros deste goberno local. E se o facemos única e exclusivamente polas usuarias e usuarios e as traballadoras e traballadores. Que quede claro. Respecto ao punto ahora que nos trae, que é o tema destes novos pregos que se van a sacar, xa no mes de xullo dixemos que ese prezo non estaba justificado, que non había unha justificación real. O propio informe de intervención o dicía, non nos soas. Corríamos o risco daquela de que non se presentase ningunha empresa, e iso foi o que aconteceu. Corríamos o risco tamén de que se presentase algunha empresa a ese prezo e cargase esa diferencia salarial sobre as traballadoras. Menos mal que non se presentou ningunha. Pero é que as cousas habría que facelas ben. O mellor con un tempo suficiente, e incluso, xa lles digo, colaborando coa oposición, que estamos para colaborar ás veces, se podía ter alcanzado uns pregos con uns prezos que estuveran a nivel do mercado, con un informe favorable de intervención, e que se presentasen empresas e non toparnos agora mesmo nesta situación. Pois que o resultado desta ineficacia durante todo este proceso e traer este asunto novamente ao prego, pois está xerando, e xa xerou, moitísima incerteza entre as usuarias, entre as traballadoras e mesmo incluso a veciñanza canguesa. Agardamos e insistimos e imos preguntalo. Nós no pleno anterior comentábamos que este era un momento xa para ir empezando a estudar a municipalización do servizo. Un servizo esencial, un servizo que ademais, se é municipal, pois garantiría que as traballadoras e traballadores non estuvesen en situación de incerteza cada X anos. Gustaríanos saber se se deron algúns pasos durante estes meses, se hai previsto algo, se hai algún informe, algún estudo, se preguntou o Estado a posibilidade de collelo. Gustaríanos saber os pasos que se deron e insistir. Isto vai ser algo para nós temporal. Hai prazo máis que suficiente para estudar se realmente se pode facer ou non a municipalización do servizo e así dar, de verdade, garantías ás usuarias e usuarios e traballadores e traballadoras. Polo pronto, nada máis. Moitas grazas, señora Giraldez. E por parte do PSOE vai participar... señor Armelo. Nós estamos a favor deste expediente. Esperamos que non se repitan os erros do pasado. Sí que nos gustaría tamén saber cales foron as causas polas que se recibiu este recurso, pero o que queremos é que se faga unha licitación en tempo, en forma e sendo consecuentes, que non volva a pasar. Moitas grazas, señor Armelo. Por parte do Partido Socialista van a intervir. Señor González. Nos vamos a apoiar o inicio do expediente porque entendemos que canto máis pronto empecemos, máis pronto se tratará de solventar esta cuestión. Nada máis. González, señora Portas. Quedou claro o voto do BNG, se entendeu perfectamente o voto. Sei que a xente entendeu o voto. Eu tamén son das que sempre me parecen escasos os informes, pero ás veces non é moi fácil de conseguilos. Si algo non se puido facer nun ano, foi municipalizar este servicio. Nun ano que levo e que acabo de cumplir en xullo neste asiento. Recoñezo esa situación
E xa lles comentei no pleno anterior que eu vou tender a man a esa posibilidade porque realmente creo en ela e sei que o BNG sabe que eu creo en ela. Entón, sí que se fixeron xestións, non é algo que nos van poñer fácil, vamos a necesitar un expediente competente, posiblemente falemos de empresa pública e en esa loita estaremos. O que quero aproveitar, porque además sei que hai traballadoras nesta sala, é que non lle vou prometer. Vou intentar facelo, pero non o vou prometer, porque a mí non me gusta prometer cousas que non sei que non vou poder, se non sei que vou poder conseguilo. Entón, loitar se vai dar a loita. Espero que o poidamos conseguir, pero temos 2 anos nos que se debe facer. Sobre o tema do recurso que preguntaba Loli Armelo, o recurso está dentro do expediente, podedes acceder a él. Se non o coñecedes, é un recurso tipo que o Sindicato Comisións Obreiras, que foi quen puxo ese recurso, presenta en todos os concellos, e eu me puxen en contacto cos concellos aos cuales se lle presentou, como foi Lalín, como foi Vilanova, como foi Ponteareas, que sufriron xa 2 recursos nestes meses. O sea, isto non é algo que non suela ser normal, principalmente no servicio do SAFI neste momento. Ben, un pouco o que nos piden é que precisemos con máis concreción os datos, que certamente é unha falta que ten o expediente anterior. Sí quero recalcar, dentro do expediente hai 3 precios diferentes que presentan preseidades. Quero recordar que a mesma técnica o fixo a empresa que presenta en Lalín e por ese motivo se lle impugna o prego. É dicir, un concello non pode copiar a oferta económica que presenta unha empresa e moito menos a que está prestando o servicio actualmente. Entón, eso non se vai facer, se vai presentar unha memoria, intentaremos que sea unha memoria extensa e clarísima para que se interprete o tema e, ademais, con un beneficio diferente incluso que ponga a empresa para que non deixe dúbidas. Se está en negociacións coa Xunta, a Xunta entende xa o do incremento e eso, pero sí que o que tomamos a decisión coa Xunta non é renunciar ás horas, sino que as iremos dando a medida que os orzamentos e os ingresos deste Concello o permitan. O que non podemos é endebedalo. E lle recordo, en este momento non solamente se están dando 5.000 horas, sino que además se están dando as 300 por incremento do COVID, que van a unha prestación diferente e que a Xunta recoñeceu pagar a outro precio, pero que a día de hoxe ainda non nos ingresaron. Moitas grazas, señora Portas. Segunda intervención, señor Hermelo. Breve, e como proposta se pode axudar, igual que se fai... Sí, digo que, no, como proposta e se sirve de axuda, igual que se fixo e se fai con outros contratos e máis desta envergadura e do volumen que teñen este tipo, se é preciso a contratación ou a pida de axuda exterior a través de algún asesor ou de alguén que poida dar unhas garantías e demais para evitar todos estes problemas e apoiar os técnicos municipales que, bueno, que ás veces por carga de traballo e por escasa persoal que consta o Concello e é obvio, pois a veces se cometen este tipo de erros. Entón, nada, se o queredes tomar en consideración ou vos vale, igual que noutros contratos ou para outros servicios se fixeron asesorías externas e se fan e están aí e valen, pois neste contrato que tenga igual importancia, pois toda canta garantía xurídica e económica teña, pois mellor vai a ser, nada máis. Moitas grazas, señor Hermelo. Señora Giralde. Ben, recollemos o guante e creo que recollen tamén vostedes a noso ofrecemento. Se vamos por esa vía, contarán con noso apoio e colaboración se precisan. Colaboración para tirar para adiante con ese expediente toda a axuda que sexa necesaria, contarán co BNG. Se as cousas se fan irregularmente, pois evidentemente non contarán con noso apoio. Moitas grazas, señora Giralde. Señora Portas, última intervención. Solamente comentarlle que certamente, é dicir, se fai un expediente o cal obviamente queda deserto, algún cambio lle tiñamos que dar. Entón, eu teño que aclarar que tanto no decreto aprobado anteriormente como na nova licitación está apoiando o apoio xurídico da Deputación en este sentido e deso tiraremos un pouco, porque certamente hai que facerle un cambio ao propio expediente. Cos mesmos técnicos volveríamos un pouco máis ou menos ao mesmo, non? Portas, pasamos pois a votar o punto. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Queda aprobado por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes. O seguinte punto da orde do día
E número 5, proposta da Alcaldía sobre encomenda de xestión do servizo de retirada de vehículos. Ben, isto é a renovación dun convenio coa Deputación de Pontevedra e, o sea, non ten que ver coa retirada de vehículos por medio do indastre, senón que estamos falando da retirada de vehículos abandonados, dos vehículos que están en desuso e asinar un convenio e que ten que pasar primeiro pola autorización do Pleno, evidentemente, para autorizar ao alcalde a firmar un convenio coa Diputación e que se proceda para proceder a retirada por parte dese organismo dos vehículos en desuso, dos vehículos que agotaron o seu ciclo vital. Parte de avante, ten uso a palabra. Moi breve, nada, un convenio coa Diputación, non vamos a absternos, unha decisión do Concello que non temos oposición ninguna, nin máis alá, e hai unha proposta vosa e un pouco máis que engadir, nada máis. Moitas grazas, señor Hermelo, por parte do BNG. Señora Giraldez. Ben, votaremos a favor do convenio, e ratificar un convenio que xa se estaba dando nos outros anos. É necesario retirar eses vehículos que están aí abandonados e nada máis. Grazas, señora Giraldez. Por parte do BNG, señora de la Campa. Do PP, perdón. Por parte do PP, que dixo do BNG. Xa estamos un pouco espesos a estas horas. Boas tardes. Pola nosa parte, imos apoiar a proposta, xa que se trata da renovación dun convenio que é necesario e beneficioso para o noso Concello. Foi iniciado xa tempo hai por este grupo municipal, e como ademais está avalado por o informe da Secretaría, pois nos imos votar a favor. Moitas grazas, señora de la Campa. Por parte do Partido Socialista, señor González. Nós vamos a apoiar a proposta. Moitas grazas, señor González. E algunha outra intervención, algunha segunda ronda, creo que non é necesaria. Pasamos a votar o punto, pois, e votos en contra, abstencións, 3, votos a favor, o resto dos concelleiros e concelleiras presentes. E por último, punto número, por último da parte resolutiva, me refiro, punto número 6, proposta da Alcaldía sobre designación de festivos locais. Evidentemente, tamén era un asunto que urxía, por eso se trai a este pleno extraordinario, e a proposta da Alcaldía, sin ter habido, evidentemente, ningún acto que permitise variación, pois é a mesma que se ven dando desde hai moitísimos anos en Cangas, que é o declarar festivos locais o Venres das Dores e o Luns do Carme. O sea, o luns seguinte o Domingo do Cristo, que estáse impoñendo o costume de falar de luns do Cristo, e non é o luns do Cristo, é o luns do Carme. Pero, bueno, quero dicir, o luns seguinte, o Domingo do Cristo e o Venres das Dores. Algúnha intervención ao respecto desta proposta? Señor Hermelo? Do mesmo xeito que fixemos a última vez, vamos a absternos na designación dos días festivos, nada máis. Moitas grazas, señor Hermelo. Algúnha outra intervención? Señor Soliño. Moitas grazas, señor Soliño. Efectivamente, vai-se votar este, sí. E pasamos a votación, entón. E votos en contra da proposta? Non hai. Abstencións? 3. Votos a favor? O resto dos membros presentes da corporación. E, por último, actividade de control, punto número 7, da acción de conta da liquidación de 2019, esta parte non é resolutiva, pero se o señor Pío Millán pide uso da palabra, evidentemente, lle dou uso da palabra. Desde aí vai ser
Moitas grazas. O que pasa é que vostede fai unha pregunta, agora lle preguntarei ao Conselleiro de Facenda se lle contesta, se non se fai favor, presenta por escrito se lle contesta. De todas formas, non queda outra que ver que gastos se poden recortar. O que pasa é que, señor Millán, eu creo que vostede ten unha pequena fixación, e non yo digo en plan insulto ni nada, co gasto corrente. Eu me fala do gasto corrente, repito, xa non é a primeira vez, como se fora un gasto en francachelas. O gasto corrente, por exemplo, é o que acabamos de aprobar de 950.000 euros para a axuda no fogar, que hai un par de anos, como vense, estaba en 550.000. Entonces, hai un aumento de 500.000 euros, casi nada. Entonces, quero dicirlle que hai gasto corrente, como vostede sabe. Entonces, haberá que, evidentemente, tomar medidas, facer un plan onde se poida recortar, porque, claro, se vostede colle un informe de intervención, non hai que ser moi listo e ler moito entre líneas para saber que o interventor nos di, por exemplo, sin nombralo, que o conservatorio é unha rémora. Verdad que non lo di? Por qué? Porque é un gasto moi grande dun servizo que prestamos, e que prestaban ustedes, e que prestaron gobernos anteriores, e que creo que hai que prestar, pero é un servizo que non é competencia nosa e que estamos prestando. E é un gasto corrente moi elevado. Entón, como é a UAD e outros servizos que deberían prestar outras administracións. Entón, haberá que ver de onde se pode recortar. De todas formas, se lle parece, dou a palabra ao señor Concelleiro de Facenda e despois intervén vostede outra vez. Quere falar, señora Val? Moitas grazas, señora Valo. Algúnha intervención sobre o tema? Non hai debate, o que pasa é que como interviu o señor, non hai votación, é dicir, é unha dación de conta. Pero, bueno, como interviu o señor Millán, e, pois, por eso lle dou a oportunidade, que era alguén entrar. Se non, señor Millán, fixo unha pregunta, o señor Concelleiro de Facenda, Gusti ou non, ya contestou, eu pediría que fixera a pregunta por escrito e se lle contestará. Porque é que non ten lugar entrar en debate en un punto que é unha dación de conta. De acordo? E, pois, moitas grazas, e levantamos o... non hai rousa pregunta, non? Levantamos a sesión, gracias por a asistencia, e incluso gracias ao público que nos soportou todo este tempo.